celtistas xa estamos en a banca Balaídos para vivir a previa entre o Real Club Celta e o Real Club Deportivo Español. Ambientazo aquí, hoxe no estadio, con recibimento e con moita axuda para presentar este Inside. Todos xuntos, veña, 1, 2, 3. Fue el primero que vengo desde hace mucho tiempo y nada, es una carrera de memoria para siempre, inolvidable, muy top. Hubo fuegos artificiales, hubo bengaleo, bastante ben, bastantes ánimos ao equipo que esperemos que gañe hoxe. Increíble como sempre, a xente sempre apoiando a tope. Empezou bien Pablo Iglesias, sí, todo Pablo Iglesias. Justo na curva antes do colexio, aí chegou o autobús e aí xa empezou todo, xa bengaleo, petardos e de todo. Como é o ambiente hoxe aquí? É inigualable, a pesar da lluvia, do mal tempo, a xente está co equipo e hasta o final. Fue espectacular, la verdad. Me llenaron de ceniza todo, tío. Estaba entre las bengalas, no se veía nada, tío. Nada, es espectacular, la verdad. Literalmente la definición de afauteza. Esto es lo que mejor define al Celta, nuestra gente. Como é hoxe o ambiente aquí? Espectacular, ojalá fuese así todos los días, ojalá. Pues nada, que todos los que veáis, que sigáis apretando desde casa, desde Balaídos mejor y a la Celta. Bueno, eu son das Pontes, vivo en Dinamarca, en Copenhague. E hoxe tes algo importante que contarnos. Sí, bueno, o certo é que vimos de crear unha peña celtista en Dinamarca, non? Anas é o presidente, eu son parte da directiva, e, bueno, con outros galegos que están alá, como Xurxo tamén, que levamos, unhas semanas, levamos uns meses pensando na iniciativa, e finalmente, grazas ao esforzo, teño que dicir de Anas principalmente, de Xurxo e outra xente que está en Dinamarca, pois conseguimos crear a primeira peña celtista en Escandinavia, eu diría, non só en Dinamarca, sí. Claro, como surdiu esa iniciativa de crear unha peña celtista en Dinamarca? Pois eu penso que foi un poquinho, inicialmente, lembro que Anas apareceu nun xornal, nunha entrevista, non? Lembro que o meu irmán, que veu a noticia aquí no xornal local, mandoume o link, eu mirei, contactei con el polas redes, el contactou con outros galegos que estaban alá, e fomos, unha especie de efecto bola de neve. Ao final acabamos todos creando un chat en Facebook e a partir de aí pois xa fixemos todas as formalidades, rexistramos a peña como unha asociación cultural en Dinamarca, tamén nos puxemos en contacto co clube, dicir que, bueno, o mérito en gran parte de Xurxo e Anas fixo a parte máis de Dinamarca, todo o papeleo, e Xurxo fixo a parte en Galicia, co clube, sí. Sorprendeu encontrar tantos celtistas por Dinamarca? Pois, a verdade é que sí, non sei, outro día, bueno, eu dou clases ali na Universidade en Copenhague, e mesmo ao final da aula veu un rapaz dicir, eu tamén son galego, son de Vigo e tal, e me comentaba, sí, non sei que pasa aquí, que moitos daneses encantalles o Celta, parecelles un equipo cool, non? Entón, sí que parece que hai unha sintonía, non? Con Dinamarca, non sei. Vivichedes fai pouco un momento moi ilusionante, porque a Tapa Celeste estreou un documental pola despedida de Gol. Como foi iso? Sempre buscamos ter un enfoque bastante amplio do que este homenaxe a Grada de Gol. Contamos con antigos xogadores de fútbol do Celta, con antigos abonados, levan xa un montón de tempo sendo socios do Celta, porque buscamos sempre a parte emotiva do celtismo, de despedir a Grada de Gol
creo que realmente, humildemente, quedou bastante bonito. Feito a xente que viu a presentación, quedou bastante contenta ou moi contenta co noso traballo. Estamos realmente moi orgullosos diso. Todo moi ben. Tedes que ver a reportaxe que fixemos a tapa celeste. Chámase Gol. Está feita con moito cariño para todos vos, para todo o celtismo. Cada día da semana para que me veas esa morte.